Veciños cortan a Estrada Nacional 120 para reclamar o seu arranxo urxente. É a principal vía de comunicación dos concellos do sur de Lugo. Cada día usan a máis de 15.000 vehículos. A sucesión de fochancas e as súas dimensións converterán nunha trampa para os condutores. A cita era no campo da Cabanela en Sober. Aquí foron xuntándose co obxectivo de ser escoitados. En xogo está a súa seguridade. Son os veciños que a diario circulan pola Nacional 120. Con fochancas, está de fundimentos, necesita unha reparación inmediata xa. Durante case media hora cortaron o tráfico neste punto onde xa é visible o estado desta estrada que comunica todo o sur da provincia de Lugo e a comarca de Valdeorras. Non sei como fan as cousas agora, e non é un tramo en concreto, é que é toda a Nacional 120. Bueno, reivindicar desde Ourense, desde Ponferrada a Ourense. Hai reventóns de rodas a diario, saídas de vía, conducir pola estrada convértese nunha verdadeira carreira de obstáculos. Ás 11 da noite pincharon ali naqueles baches que teñen 40 centímetros de profundidade. Super profundos e aparte largos, como metas unha roda posiblemente ou rebentes a roda hasta te podes ir fora da carretera e ter un accidente grave. Claro, non hai mantenimiento e van a máis os buratos. A demanda é de veciños e alcaldes dun lado a outro da estrada. A verdade é que é unha vergonza e que nos teñamos que xogar a vida porque a xente que estamos no rural precisamos de mobilidade para ir ao médico, ir ás compras en cualquier sitio. Nos en San Xoán de Río, a nosa nacional máis preto é a Nacional 120. Pero hai que ter en conta, estamos con esa declaración para Patrimonio Mundial de Ribeira Sacra, que posiblemente sexa unha realidade no mes de xullo. A urxencia da súa reparación xa se levou ao Congreso en varias ocasións. Non podemos seguir así. Son anos e anos de abandono que hai que paralo xa. Cada día usan esta vía máis de 15.000 vehículos.